con aplausos e repartindo máscaras. Os peludes foron os primeiros en felicitar a pregoeira da Semana Cultural do San Froilán, Tonina Gai. A xornalista radiofónica alzou a súa voz unha das máis familiares nos fogares lucenses dende a década dos 60, a prol da nosa cultura. Por resumir, desde logo, pola defensa da nosa lingua e as nosas tradicións e o noso patrimonio. E se me deixas poñer unha segunda por o cuartel de San Fernando, o Museo da Romanización de Galicia. O pregón foi no Salón de Plenos con aforo limitado. Emitiuse por varias emisoras de radio en a web do Concello para curtar distancias coa veciñanza. Coñece moi ben Lugo e fixe unha introdución perfecta ao San Froilán, a este San Froilán tan raro. O San Froilán 2020 marcará un fito nas seculares festas patronais de Lugo. Este ano 2020 xa vai a pasar a historia por ser un ano complexo, difícil, pero non por eso queremos perder as nosas señas de identidade, as nosas culturas, a nosa tradición, e, polo tanto, sendo atípico, sendo distinto, vai a ser tremendamente importante igualmente. A Semana Cultural é alternativa. Empezamos unha semana chea de actividades culturais e sempre, eu quero remarcar, sempre cubrindo, atendendo os protocolos establecidos e intentando pois facer cultura para que as persoas amantes da cultura disfruten dela e tamén cuidando a nosa saúde, porque tamén consideramos que é moi importante. Xa na rúa, a parella máis entrañable das patronais lucenses axudou a escampar. Entón, nos, o San Froilán, facemos festa de todos os xeitos. E non, habendo un rabito, verdad, para comer a tal xa alegría, home. A ele bóndalle. Home, botamos de menos outras cousas, pero que se ia facer? O importante é que protexamos a saúde, que obedezamos. É que isto non se repita. Pasar o ano que ven aquí outra vez con alegría. Que era Dios que doxe nun año nos vexamos aquí sen estas cousas de repoñer isto. Pero de momento é o que hai. Ala, pasalo ben, que... Ainda que sexa baixo os paraugas e con todas as precaucións. Se esperamos xuntarnos solos convivintes e algún amigo que estamos sempre xuntos. Entre el COVID e a lluvia, xa me dirá, non podemos esperar nada. Aguantar con lo que nos viene este año. O coronavirus deixou a cidade sen recinto feiral e sen un dos maiores atractivos do San Froilán, as casetas do polvo. Ainda que hai alternativas, o polvo se curta e serve en postos nas rúas preto de locais de hostalería. Intentando non facer aglomeracións, poñerse aquí sin moito, xa ves, montamos pos bares, as potas simplemente, só un traballador, bueno, facendo o que podemos. Mali as limitacións da programación nas rúas, temos por diante unha semana cultural apta para todos os públicos. Haberá concertos en seis escenarios repartidos pola cidade, como este da Horta do Seminario, en espazos acoutados e con cadeiras. Comezan esta noitiña, ás 8, actuación de espazo hip-hop no Agro do Rolo e concerto itinerante polo casco histórico de Fanfarria Taquicardia. Ás 9, no Castiñeiro Concerto de Celtia, Emilio Rúa e Rosa Cedrón en Augas Férreas. A mesma hora tamén haberá actuacións no recinto Ponte Romana e na Horta do Seminario. Mañá, día de San Froilán, a Feira de Antigüidades abrirá ás 11 horas na Rúa da Raíña e dende mediodía a Carón do Bello Cárcere, Cultura e Tradición no Camiño con demostración de oficios. Concertos xa dende a 1 da tarde con Antaits no Agro do Rolo e no resto de espazos habilitados, tamén pasarrúas de música tradicional polos barrios. O caer a noite, novas actuacións, Emilio Rúa e Rosa Cedrón na Horta do Seminario, Broken Pitch en Augas Férreas e Verbena Galega Dantes no Agro do Rolo. E durante todas as festas, ata o día 12, para non esquecer estes momentos, é posible facerse unha foto de recordo na Praza Maior.